Nos últimos 4 anos transformamos completamente o centro urbano do concello e fixemos unha Moaña agradable para vivir e disfrutar. Renováronse e humanizáronse a totalidade das rúas. Construíuse un paseo litoral de máis de 3 kilómetros que é motivo de orgullo para todos os moañeses e de ledicia e satisfacción para os que nos visitan. Creáronse máis de 30.000 metros cadrados de xardíns e zonas verdes e renovouse totalmente a rede de servicios, mobiliario e alumeado público. A aprobación do Plan Xeral de Ordenación Municipal permitirá continuar esta labor de modernización. Temos ademais o desafío de mellorar as comunicacións no interior das parroquias, de ampliar a rede municipal de aguas, de crear máis prazas de aparcamento no casco urbano e de desenvolver un plan de renovación do alumeado público que permita unha mellor xestión enerxética. En definitiva, seguir construindo a Moaña do futuro, un concello que medra ofrecendo servizos e calidade de vida aos seus cidadáns.